vedes, verdad? Con un xesto así é suficiente. Vamos a falar un pouquiño de, eu titulei no perspectiva holística da dirección. Holística, digamos, que é un concepto que intenta representar un todo dividido en diversas partes, ou dito de outra maneira, que esas pequenas diversas partes son algo máis que partes, é dicir, é un todo. Entonces, como no traballo no que vivimos, na sociedade na que estamos agora, século XXI, tanto dinamismo e todo eso, pois hai certas parcelas que foron un poquinho cambiando respecto a décadas anteriores e que o director de hoxe en día, pois, baixo a miña opinión, ten que estar un poquinho máis pendiente de máis aspectos novos, non, para que o traballo funcione. Digamos que se globalizou, todo colleu unha ampliación máis grande, entonces temos que traballar en diversas áreas con bastante soltura, non? Estas áreas, que son as que llevamos a chamar a formación do director, que son as que veremos durante estes 2 días nas distintas sesións, son, unha delas é a técnica quironómica, que ven da quironimia, que é, digamos, a linguaxe do movimento, non? Como nós nos expresamos a nivel movimento para conseguir un resultado sonoro. Outra área da mesma importancia é o estudio da musicoloxía e tamén a investigación sobre o repertorio, non? É dicir, un pouquiño esas ferramentas de encontrar a música necesaria e os criterios para cada programación que facemos. Outra área de estudio do día a día do director na formación holística é a organoloxía, que é un pouquiño como o coñecemento de todos os instrumentos que vamos a ter que utilizar, e a instrumentación, que é esa práctica da organoloxía, de como levar os instrumentos á práctica, non? Despois, un cuarto punto para min tamén importante é a programación e as técnicas de ensaio, digamos unha área que tamén hai que dedicarlle unha porcentaxe do tempo moi elevada. Outra delas é o adestramento auditivo, que, bueno, depende un pouquiño das cualidades, ao mellor, de que cada un ten de escoitar máis, menos, etc., pero sexa como sexa, teñas oído absoluto ou che coste máis escoitar, sempre é necesario un adestramento. De feito, cando estás traballando estas técnicas de escoitar máis, ti vas a un ensaio e eres capaz de percibir máis. Outras temporadas despreocupaste un pouquiño de adestrar o oído e o que escoitas pois non ten un zoom, unha precisión tan profunda, non? E por último, a sexta área de traballo dun director da formación holística pois é a composición, pero xa non desde o punto de vista tan práctico como un compositor, senón desde os parámetros do estudio de partituras e a análise para despois crear, digamos, unha serie de coñecementos profundos sobre a partitura en cuestión. Bueno, este é así a grandes rasgos os 6 bloques que para min son moi importantes no día a día, e semana a semana que un como director está estudiando para estar en forma e todo eso, eu creo que hai que dedicar aos 6 puntos a mesma atención, non? Uns levan máis tempo que outros, pero son os 6 moi importantes. Entonces, nada, nesta primeiro bloque práctico, que é o desta mañán hasta as 11:15, vamos a falar un poquinho da técnica quironómica, non? Pasaremos por varios puntos, como cal é o concepto da técnica, o traballo da posición base, cales son os patróns de movimento que eu, por exemplo, na práctica estou utilizando, debuxos base, anacrusas, a diferencia, actividade, pasividade, como poñer isto na balanza e en que momento utilizar cada unha das dúas. Falaremos tamén da dualidade dos brazos, iso que se fala moitas veces da independencia da man esquerda, pois, bueno, o concepto dualidade é un pouquiño máis, non? Falaremos tamén un pouquiño de unha visión dos compases complexos, aqueles compases que teñen pulsos irregulares ou que son amalgamas ou outro tipo de construcións non tan simples de como enfrentarnos a eles técnicamente. Recursos especiais, que son, digamos, ferramentas excepcionais para pasaxes moi concretos, e despois o traballo da mímica e da expresión do xesto. Ben, pois, sen máis dilación, vamos adiante. Técnica, o concepto da técnica. Os directores, a nosa linguaxe é principalmente o movimento. É dicir, nós en un ensaio podemos falar, podemos contar un montón de historias, podemos explicar moitas cousas con palabras, pero ao final o máis efectivo é onde debemos empregar
o 98% do tempo, é, a través do noso movimento, conseguir con isto o que queremos. Xa sexa o tipo de son, a atmósfera, diferentes cousas, emocións, predisposición do grupo. Entón, é moi importante este traballo. Hai un estudio americano das universidades que fala que a linguaxe verbal, é dicir, como nos falamos, un 8% da expresión está nas palabras que ti empregas, é dicir, a selección de palabras. Isto aplicado á técnica do movimento, pois é, que movimentos técnicos ti estás utilizando. Un 37% é a entoación, a maneira en como ti articulas as palabras, co cual isto a nivel técnica de movimento pois é un pouquiño o xesto, é dicir, como esa técnica a metes dentro dun formato expresivo, non? E un 55%, máis da metade, é a linguaxe corporal, cando falamos. É dicir, o que podemos expresar cos ollos, co movimento das mans, con calquera outro tipo de movimento corporal, aporta un 55% do que conseguimos expresar. Isto é moi importante reflexionar e aplicalo á técnica da dirección, non? A todos vos pasaría, seguramente, de ao mellor ollar algún director, algún maestro que ten unha técnica impecable e, sen embargo, o resultado da orquestra ao mellor non é tan óptimo como a técnica do director. Sen embargo, por outra parte, tamén teredes visto a contraposición, non? É dicir, algún director que ao mellor non ten moita destreza técnica, que sería o traballo das palabras ou da entonación, pero consigue sacar un resultado impresionante. Pois está neso, na linguaxe corporal, na intención. Por iso é moi importante, no momento en que estamos traballando cos músicos como linguaxe corporal, volcarse 100% con sinceridade e ofrecer, é dicir, estar ao 100% metidos no tema, non? A linguaxe corporal transcende alá moito máis do que podemos pensar, moito máis que a técnica propiamente dita, non? Dito isto, seguimos, non? Eu sempre traballo diferenciando técnica de xesto. Para min son dous conceptos diferentes que me axudan moitísimo a traballar isto na casa, individualmente, non? Para min a técnica é aséptica, é dicir, son os movementos definidos que pasan polo espacio, que teñen certos parámetros, pero totalmente desprovistos de linguaxe sonora. É dicir, é a maneira en como ordenamos o corpo para conseguir ter uns movimentos que van a significar algo. É dicir, é como aprender o abecedario, se comparamos coa linguaxe verbal, ou a aprender as construcións sintácticas, e despois o xesto é a aplicación expresiva da técnica, non? É dicir, é a fala, se o comparamos coa linguaxe verbal. No traballo da técnica, o máis importante é a autoanálise, porque ao final sí que moitísimas veces estudiamos movimentos, imitamos mestres, imitamos compañeiros, etc., pero é moi importante ter esa perspectiva, vernos a nós desde fora, e iso realmente que resultado ten, porque temos que discernir a sensación que temos cando estamos realizando o movimento. Pode ser unha imaxe moi determinada que temos na cabeza, pero, sin embargo, eso visto desde fora posiblemente ten outra información, non? Por iso a grabación de vídeos, o traballo na casa diante dun espello, ese tipo de cousas é moi importante para limpar e para ter unha técnica depurada, totalmente clara. Isto depende, sobre todo, de dous factores, non? É dicir, a fisioloxía. Cada quen temos un brazo diferente, isto ten unha proporción distinta a esta en cada persoa, temos, eso, é unha cuestión totalmente xenética, pero, por outro lado, a personalidade, non? É dicir, ten que estar moi unido. Cando sobreactuamos ou actuamos de menos, esa técnica tampouco trascende, esa linguaxe corporal non é sincera, non? Entón, a personalidade de cada un vai influir decisivamente en como creamos a técnica. Despois, os rexistros de expresión que utilicemos vanse relacionar directamente coa efectividade. Que queremos dicir con isto? Pois que se de entrada ofrecemos demasiada expresión, demasiado movimento, pois o zoom da percepción dos músicos nunca vai a baixar de aí. Entón, calquera pequeno detalle que facemos pasa desapercibido, non? Co cal é moi importante controlar hasta que punto nos movemos. Para traballalo, obviamente, sempre o máis fácil é partir do máis pequeno, do mínimo movimento posible. Cando a partir de aí consigue xerar certa atención, calquer pequeniño detalle que faz ten moitísima máis expresión. E falo non só a técnica, senón tamén a nivel mímico. Se normalmente estamos con un rostro sereno,
tranquilo e tal. Se de repente ofrecemos algo, o nivel de efectividade é moitísimo maior. Entón, isto é importante que sexa natural, pero é importante a nivel estudio individual controlalo. Despois, vos vou a plantexar unha reflexión, non, de como a min me foi hasta este momento no que é as fases de como adquirir técnica personalmente, non? Pois para min hai como 3 pasos. O primeiro deles, e me parece fundamental, é a asimilación dunha técnica dada, imitación. É dicir, elixir un maestro no momento en que empezamos ou unha escola determinada de dirección e traballar, ceñirse eso hasta que psicomotrizmente conseguimos ter un movimento propio, non? Despois, un segundo punto moi importante é non podemos vivir cos ollos cerrados, non? É necesaria unha perspectiva sempre o máis amplia e global posible, co cual investigar sempre sobre outras técnicas. Se estudiamos determinada técnica con determinado mestre, despois hai que buscar todo aquilo que se diferencie, porque sempre nos pode enriquecer. Non significa que teñamos que cambiar aquilo que aprendemos, senón que podemos absorber certas maneiras de movimento, certos patróns, integralos na técnica que xa temos un pouquiño desenvolvida, e entonces enriquecer moitísimo máis. E o terceiro punto é a exploración individual. Vos podo comentar como anécdota, non, de que estes pasos eu os vin así, non? Empezas con un mestre a traballar unha técnica e hasta que eso o tes moi claro parece que non queres saber nada máis para non mezclar conceptos, non? Si que despois empezas a ver outras técnicas e empezas a absorber, pero o momento máis importante cando todo isto xa está é realmente pararse con un mismo, observar, coñecer o teu corpo e intentar crear unha linguaxe corporal propia, non? É dicir, todo o que fixemos antes, asimilar unha técnica dada, complementarse con outras técnicas, isto é necesario, é imprescindible, pero o máis importante, o punto final, é realmente explorarse a un mismo xenéticamente, fisiolóxicamente e a nivel expresión pola personalidade e crear unha linguaxe. É a única maneira de conseguir unha técnica 100% verdadeira e expresiva. É dicir, que todo aquilo que pensas que corporalmente poida fluir, non? Pois no meu caso, son unha persoa un pouquiño máis serena, pois entonces posiblemente os meus movimentos suelen ser desde o mínimo, entonces cada pequeniña cousa que faga, pois posiblemente ten máis trascendencia que se fose demasiado expresivo. Non é un pequeno exemplo, pero sí que ao final acabas coñecendo o teu corpo entón acábase facendo esa simbiose, todo resulta moitísimo máis natural, non artificial, non? Isto é moi, moi importante. A actitude é algo que influe tamén decisivamente na nosa técnica, non? No momento en que non hai implicación, digamos, interna ante a música, a técnica non funciona, non acaba de ser sincera. Pode ser moi clara, moi clara, pero non acaba de trascender, non se acaba de convertir en son, e o que é aínda, digamos, máis alarmante, non acaba de ter unha expresividade, non? De ser unha linguaxe de expresión, que ao final é unha das cousas máis importantes que creo que nunca debemos olvidar, non? Música é arte, por suposto, pero sobre todo é linguaxe. É necesario sempre contar algo e transmitir algo a través da práctica musical. Por iso é moi importante a actitude de cara á técnica. E despois, outro concepto de cara á técnica que eu emprego moito é a sensibilidade das inercias. É dicir, isto está moi relacionado co nivel de expresión que pon 3 puntos máis arriba, que a efectividade. É dicir, nós captar, intentar, eu moitas veces intento facer isto no ensaio, non? De está funcionando o grupo e eu de repente paro de dirixir, escoito ou intento máis ben acompañar para percibir que inercias están funcionando, é dicir, o pulso está funcionando, o fraseo tamén, sen embargo, a mellor articulación non, pois entonces captar onde nós temos que incidir, porque moitísimas veces estamos traballando algo e diriximos sin necesidade. Cando dirixes sin necesidade durante moitos pasaxes, durante moito tempo, o director acaba sendo totalmente innecesario, non? Entón, moitas veces é importante eso de agardar, esperar que pasa, vale, o grupo a este momento necesita ritmo, pois entonces intentamos crear un tren de pulso. Por outra banda, o grupo ten o tren de pulso, pero falta fluidez ou falta fraseo, pois intentamos un pouquiño buscar eso, non? Por iso a sensibilidade ás inercias pareceme algo fundamental para conseguir que funcione, non? E diredes, que ten que ver todo isto co
co concepto da técnica. Pois sí, influye radicalmente no que temos que aportar técnicamente a nivel linguaxe e no que non. Por eso, é un concepto que utiliza o mestre Jan Kober, non? É un pouquiño a balanza entre a funcionalidade e ilustración. Hai momentos que a cousa técnica por parte do director pode ser máis necesario, en outros momentos un pouquiño a cousa máis artística, non? Entón, esta é a idea. Vale, vamos a continuar. O segundo punto, e vos vou a comentar é a miña maneira personal de como concibo o tema da posición base, non? Vos salta aquí o Hours Body Mapping, que é un concepto dos americanos, concretamente de James Jordan e de Eugene Corporon, que teñen o libro fantástico, moi recomendable, Anatomía da Dirección, e eles presentan este concepto, non? Que é ter a conciencia dun mapa do corpo, é dicir, esa capacidade de verte desde fora e de ser consciente como un suxeito en terceira persoa de como ti te moves, non? Iso a mí me parece fundamental, porque me cambiou totalmente a maneira de plantexarme a técnica e, de feito, me axudou a resolver moitísimos problemas que antes non coñecía, non? O de poderme ver desde fora. Entonces, o primeiro punto, empezamos desde o chan, non? O punto de contacto coa terra, os pés, as pernas. É moi importante o tema de empezar a posición por isto. Eu, cando fago os exercicios de técnica na casa, pois a primeira sesión, digamos, o quentamento é isto, non? De ter un contacto, eu me poño de pé, entonces intento ver que máis ou menos as pernas están un pouco flexionadas, bueno, dende aí non se pode ver demasiado, pero seguramente que me podedes seguir. As pernas máis ou menos relaxadas e os pés planos e con contacto co chan. Me ten pasado moitas veces estar en ensaios de repente un pé medio levantado, outro co talón apoiado e tal. Eso ao final crea, digamos, unha inestabilidade no ángulo visual dos músicos que non é nada bo. Incluso perdes ese contacto coa sonoridade bastante, máis do que pensamos incluso. Non teño visto algún vídeo grabado un ensaio e nestes momentos que non tes estabilidade na parte inferior do corpo, non hai control da sonoridade da mesma maneira, non? Ainda que por arriba fagas moito, o da baixo influe bastante. E que ao final o músico absorbe toda a información que nos damos corporalmente. Se estamos estables, o sonido ten estabilidade. E isto é unha cousa que tamén hai que traballar, non? Vale. Despois, a posición dos pés. Alguén creo que ten micro encendido e se escoita un diálogo paralelo. Ok, moitas gracias. Eu penso que os pés deben estar máis ou menos á altura dos ombreiros en canto á apertura, non? Porque isto sí que nos dá unha estabilidade. Mais pechados, se vos pechades os pés de todo e vos empuxan, perdedes o equilibrio. Se os abrides demais, tampouco é natural, porque hai unha certa tensión. Entón, máis ou menos, á altura dos ombreiros, esa é a posición de abrir os pés. De feito, a conclusión é fácil. Se vos analizades unha silla ou un taburete, aínda máis fácil, que é, digamos, solamente un pé e no fondo está ancheado, esa anchura suele ser a mesma cada cadeira onde nos sentamos. É dicir, eso é o que che vai dar a estabilidade. Pois a posición dos pés, eu intento que este máis ou menos esta maneira. Despois, tronco ou corpus, é dicir, toda esta zona pois debe ter unha estabilidade e, sobre todo, estar aberto, non estar pechado, porque iso vai influir tamén no son e, sobre todo, na expresión. Despois, a cabeza completa é importante que sexa tamén nunha posición erguida e totalmente alerta e fácil de comunicar con todos, e tamén a cuestión do rostro é un tema a traballar, non? É dicir, a expresión, en como temos a cara, pois tamén vai influir moitísimo na técnica. Son cousas moi básicas, non? Pero que eu necesito, por exemplo, traballalas para ter moitísima máis efectividade despois, nos seguintes pasos, a hora de construir unha linguaxe corporal. Despois hai un concepto moi interesante que falan del tamén James Jordan máis Eugene Corporon, que é o AO joint. Este é un concepto médico que se aplica, digamos, tamén neste caso a dirección. Mira, cun dibuixo se ve mellor. É un punto que temos, se nós fixésemos unha liña, un eixo que pasara de oído a oído, xusto no medio, máis ou menos a esta altura, pero no centro da cabeza, aí hai un punto de equilibrio. Se ese punto de equilibrio está xusto perpendicular, se trazáramos unha liña perpendicular hacia a cadera, cadraría no centro da cadera, entonces isto nos dá un equilibrio e unha posición de alerta brutal.
cando o AO joint está totalmente no centro, temos unha sensación xa moi diferente de escoita. De feito, podedes probar desde as vosas casas, non? Se o tes máis adiante, é como que parece que escoitas menos, que tes menos capacidade tamén de expresar, pero no momento en que o colocas no centro, alineado co centro da cadera, é como que notas unha posición moitísimo máis alerta e unha posibilidade de recibir e ofrecer moita máis información. Non? Por que eu incido moito sobre este punto, o AO joint? Porque moitísimas veces nos ensaios, e eu tamén peco moito deso, estamos coa tril diante traballando e acabamos poñendo a cabeza hacia abaixo. Non? Isto nos limita moito máis do que pensamos a claridade técnica e, sobre todo, a capacidade de escoitar e transmitir. Por iso é moi importante, a altura do atril vai influir moitísimo na técnica, unha polo tema da cabeza e outra, obviamente, polo tema dos brazos, pero ter en conta o tema da posición da cabeza é para considerar, vamos, porque vai a influir. Despois, hai outro concepto que este tamén o introducen estes dous autores, Eugene Corporon máis James Jordan, que é o CCC, non é ningún destes cursiños que todos agora nos ven á cabeza, non? É o canal central de comunicación. Digamos que a altura da cabeza, se nós trazamos unhas liñas hacia abaixo, pois este é o canal central de comunicación. E isto, digamos que ten que estar aberto, porque no momento en que o pechamos, expresamos menos, porque hai menos posibilidade de movimento, pero outra que a transmisión de información é moito máis tímida e moito máis introvertida que se o canal está aberto. Cando o canal está totalmente aberto, o músico recibe unha sensación moi diferente e tamén a sonoridade colle, digamos, outra nobleza, outra gama de harmónicos. Estes conceptos, ao mellor a priori, se nunca os experimentamos, poden parecer casi unha fantasmada, non? Entre comiñas. E realmente eu falo deles porque me sorprendeu moito, os quixen cando lín sobre todo isto e tal, quixen experimentalos. E sorprendeume moitísimo a reacción do son, a gran diferencia que se produce. Non? Que pasa? Que isto é unha cousa que hai que traballala continuamente. Se o faz un día pode ser que sona de casualidade, non? Pero cando ao final o integras ao teu corpo e faz que os músicos vexan eso, os educas a túa linguaxe corporal, a sonoridade, aseguro-vos que cambia radicalmente, pero a todos os niveles. Non falo solamente de un grupo, o mellor de músicos profesionais ou adultos ou tal, senón con unha banda infantil de rapaces, a túa posición, se os educas a que ven isto, acabará sonando totalmente diferente. Por iso considero importante. Ademais de que todas estas cuestións nos axudan a que a nivel saúde física vamos a ter, digamos, mellores movimentos. Despois, o tema dos brazos é outro tema a estudiar, é dicir, parece unha cousa moi simple, pero se vos colledes o vosso brazo, tedes que saber dous conceptos moi importantes. Que partes ten o brazo? Que ten o brazo, o antebrazo e a man. E o máis importante, que puntos de unión ou de flexión vamos a ter. Temos, por un lado, o ombreiro, o codo, a muñeca e incluso as falanxes dos dedos. Que tamén, se nos vamos máis atrás, temos na espalda as escápulas, que isto tamén vai influir un pouquiño no movimento. Digo, porque moitísimas veces traballamos a técnica sin ser para nada conscientes de que estamos traballando. Se estamos movendo un 30% desto, un 70% desto e aquí nada. Moitísimas veces non sabemos, e é moi importante que temos ese control porque vai a ser máis recursos para conseguir diferentes sonoridades, non? E diferentes, sobre todo, atmósferas. Entonces, o traballo da técnica eu sempre o plantexo tamén traballando todo, non? Pois toda a técnica dende atrás, toda a técnica solo dende o cóbado, despois toda a técnica solo dende a muñeca, e despois integrando, pois, un pouquiño na muñeca, bastante no cóbado e menos no ombreiro, e ir invertindo un pouquiño. Ao final, é un lío, non? É dicir, é moi engorroso facer todo este traballo, pero é importante para conseguir máis control na linguaxe expresiva. E as mans é moi importante tamén coñecer ben as vosas mans, cal é a vosa posición natural, e que maneira se moven e como podedes expresar con elas, porque ao final aí é onde vamos a conseguir todos os últimos detalles, digamos, a maquillaxe toda e a presentación do son. Está ao final de todo. Por aquí a estructura, pero aquí podemos conseguir moitísimos detalles. Despois está o traballo de batuta ou non batuta, non? É unha cousa totalmente persoal,
Alguén pode dirixir sempre sen batuta, alguén sempre con batuta. No meu caso, depende da situación. Non depende ao mellor tanto da música, senón da miña sensación física. Porque, por exemplo, sí que coñezo moitos compañeiros que din, vale, pois, o alegro coa batuta e o segundo tempo sen batuta. A mí, por exemplo, eso non me resulta natural, pero é unha cousa moi persoal, non? É dicir, eu depende un pouquiño de onde noto o flujo de información, tamén depende un pouquiño do tamaño do grupo, non? Un grupo pequeno, pois, unha batuta resultame incómoda, non? No meu caso, pois, teño un brazo moi longo, entonces unha batuta prolonga demasiado, non? En todo caso, cando empregamos a batuta, para min, eu tuve moitísimos anos de debates enormes e de pelexarme coa batuta, non, de estar dándolle a cabeza, por resultarme antinatural. E ao final cheguei á conclusión, claro, resultame antinatural porque non é unha parte do meu corpo. Entón, estou intentando expresar algo corporal con algo que non é do meu corpo. Ata que ao final, pois eso, lendo libros e tamén investigando, e para min a única maneira efectiva de usar a batuta, e intento traballar con ela o máximo que poido, é sentir que o punto máximo de expresión está ata o final. É dicir, no momento que estou traballando ca batuta, sempre teño a sensación de que toda a batuta, de principio a final, incluso no agarre, todos ten un contacto directo coa sonoridade. E todo o que se move está suxeitando un sonido. No momento en que se solta, eu noto que non hai, digamos, conexión co son. Co cual, un dos puntos máis importantes para isto é na punta da batuta. Se aí facemos sempre os dibuixos claros, na punta, non na man, pois é a maneira máis efectiva de encontrar. A veces nos rayamos moito estudiando cal é a posición da batuta, como agarrala, como collela. Eu con eso teño pasado realmente moi mal, non? De pensar e durante moitos anos non chegar a ningún porto con solución, non? E ao final, unha vez que empecé a plantexarmo ao revés, é dicir, aquí fago o debuxo, igual que debuxar, ti cando colles un lápiz, na punta é onde está o punto máximo de precisión. Pois se coa batuta ou traballas igual, o teu corpo, el só organízase para agarrar a batuta como é preciso. Isto tamén nos vai a generar unha flexibilidade, según o tipo de pasaxe, pois vas a necesitar agarrar de unha maneira ou de outra, xa que isto tamén influye a nivel linguaxe corporal na densidade do son, non é o mesmo, mellor, unha pasaxe que, aínda que está agarrado así, ti sigues pensando aquí, pois ten unha densidade sonora determinada, que outra que, é dicir, isto vai a influir, pero é algo moi natural se ti pensas que é parte de ti. Ok, e despois algúns conceptos sobre a posición inicial á hora de traballar, non? Pois sempre partir dunha posición neutral que sexa relax, é dicir, calquera cousa que poida indicar tensión como posición neutral non vai a funcionar, é algo que temos que corrixir. Entón, unha posición dos brazos paralelos ao chan, totalmente, digamos que non sería bo nin isto como posición neutral porque genera tensión. E tampouco é bo nin avanzar moito, nin retroceder moito, algo totalmente natural. Porque, en outro caso, a pesar de que nos pode pasar factura física, non crea, digamos, unha comodidade ou unha tranquilidade ao músico que está sentado, non? É dicir, cambia moitísimo a actitude postural tamén do músico a túa posición do brazo. Outro concepto importante sobre esta posición inicial, que donde nós temos o punto final da posición inicial, aí creamos unha liña de referencia, non? Esa liña de referencia, que vos poño debaixo, non? A ubicación en 3D da liña, pódese poñer máis arriba, máis abaixo, máis adiante, máis atrás, é dicir, pódese desplazar segundo a sonoridade ou a ubicación organolóxica, non? Pero é importante que esa liña a temos sempre moi clara, psicomotrizmente, porque aí é onde se vai a producir todos os puntos aos que van conducidos por rebotes, non? Entón é moi importante que eso é claro para o músico para que temos unha precisión, tanto pasaxes rítmicas como legatos, como todo, non? Eso influye moitísimas veces, nos salen pequenos manierismos e estamos un compás de 4 e de repente o cuarto punto non sale máis arriba, pois é moi complicado que aí consigamos crear unha certa precisión, non? Incluso aí entra un risco grande cando estamos moito tempo dirixindo unha agrupación determinada, pois X anos ou meses, ou depende do nivel de implicación que consigamos ca linguaxe, non? Pero a veces o grupo acaba vendo eso como normal, entonces ti de repente dirixes outro grupo ou ven algún músico extra a tocar e se produce un desaxuste, non? É dicir, este tipo de cousas é importante que temos unha técnica limpa
é o que esa relación que creamos coa nosa agrupación que sexa saudable o que nos lle damos, porque senón vai en prexuízo para todos. E despois, pois, bueno, o tema dos planos e do ámbito visual, non? A zona onde diriximos é moi importante que sea flexible, que poida cambiar. En principio, un tuti orquestral ou un tuti da agrupación que temos é nunha zona neutral, nunha zona estándar, pero despois é necesario ter esa flexibilidade de poder ubicarse hacia os lados, hacia arriba, hacia abaixo, hacia diante, hacia atrás, para que hai moitísima máis riqueza de expresión. Eso sí, todos os movimentos que facemos dentro do ámbito visual, é dicir, no momento que facemos unha anacruza así, non vemos que pasa coa man e a veces pode ser un recurso especial, unha ferramenta especial, por suposto, para determinadas pasaxes, pero como técnica base, pois se nos escapa do control da sonoridade. Ben, vamos a continuar. E vos vou a falar dos patróns de movimento que eu utilizo, non? Son moi básicos e son estes, é dicir, un ángulo totalmente, digamos, perpendicular ao chan, a partir de aquí. Despois, o movimento pendular, donde o punto está, digamos, no punto máis baixo, o punto do pulso, o clic, a pulsación, e despois o contrario, un movimento pendular por enriba, solo que esta vez o punto está no punto máis baixo, que é onde dá a volta, non? E despois os dibuixos, digamos, do infinito. Eu con estes 4 movimentos, por dicirlo de alguma maneira, e despois modificados e adaptados, pois intento construir toda a técnica. Por qué? Porque canto máis simple sexa todo, máis fácil é de encontrar despois unha claridade. E todo isto, como é moldeable a través do xesto, pois o mínimo posible. E digamos que as técnicas que fun desenvolvendo, ou coa xente, cos mestres que fun estudiando, pois me levaron a esta conclusión, solamente este tipo de movimentos. Despois, outro concepto importante para min é o tema das relacións, que isto ven da técnica Chelibidache, que explica moi ben o mestre García Asensio, non? As relacións que normalmente en escolas un pouquiño anteriores aplicábalas, falaban solamente das relacións aplicadas, digamos, á articulación. Eu, por exemplo, para min na práctica non influe na articulación, influe solamente no contido rítmico. E agora, pouquinho a pouco, vos explicarei o porqué eu teño esta conclusión tan persoal, non? É porque a min personalmente me funciona así. En todo caso, as relacións é a diferencia ou a proporción de tempo que hai entre a subida e a baixada do movimento, non? Moitos de vós seguro que oístes falar deste concepto moitísimas veces, pero nunca está de máis tampouco repasalo. Entonces, para min, para o contido rítmico, cando algo é binario, dúas corcheas, pois, por exemplo, leva o mesmo tempo subir que baixar. Pom, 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 pom. Bueno, leva un pouquiño de retraso o vídeo, creo, pero máis ou menos se pode entender, non? Cando algo é ternario, pois, leva o doble subir que baixar. Tore, toro, re, toro, re, ro, re, ro. Exacto, e podemos continuar isto hasta o máximo de proporcións, non? É dicir, 3 subir, 1 a baixar, co cual son 4. E podemos chegar hasta a relación que queiramos en esa maneira. Moitas veces é difícil traballalo a nivel coa liña reta, non? Digamos, perpendicular ao chan, porque moitas veces se nos para o movimento, sobre todo, a ver, vou facer sen compartir pantalla para que se poida ver máis grande. Non consigo. Bueno, en todo caso, se podes ver na miña imaxe, non? Moitísimas veces, cando queremos facer un xesto de baixar moi rápido en relación á subida, o que facemos é frenar. Entón, para que isto non se nos escape do control, a mí gustame traballalo en círculos, non? Entón, así, digamos que temos o punto abaixo e a subida é ata o punto alto e a baixada. Entón, nunha relación proporcional subir-baixar, o traballaría así. Co cual, a nota grave está abaixo, a nota aguda arriba. Ternario, 2 de subida, 1 de baixada. Entón, así podemos apreciar que o movimento con máis facilidade non se para.
Obviamente, aquí hai unha velocidade e aquí outra. Temos que cambiar a velocidade de movimento. Pero é máis fácil, non? De traballalo, sobre todo relacións máis contrastantes. Pois xa o 3-1. Torerira, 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 to. Ahora, progresivamente, para integrar isto na liña perpendicular, pois simplemente iríamos traballando, convertindo nunha elipse hasta que temos a liña reta. Fago un exemplo. Toreriran, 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 ton. É unha maneira que me parece bastante práctica de traballalos en que consigamos frenar o movimento. Non? Entón, as relacións eu as aplico aos contidos rítmicos. Seguramente os que coñecedes esta técnica das relacións de Chelybdak, que non que se fala moito nos lugares que frecuentamos a estudiar, vos teñen dito, pois cando é staccato binario é a relación 3-1. Tom, ten, tom, ten, tom, ten. Claro, pero digamos que esa corchea segunda a contratempo staccato entra contra a natura. Tom, ten, tom, ten, tom, ten. A mí por eso me resulta antinatural aplicalo á articulación. Sen embargo, se temos un legatísimo en 4x4, imaginadvos, legatísimo, corchea con punto, semicorchea, non podemos utilizar unha relación legato 1-1. É antinatural tamén, por eso utilizaría a relación 3-1. E por eso, definitivamente, para min, as relacións teñen que ver única e exclusivamente co contido rítmico. E isto tamén me axudou a chegar a esta conclusión o descubrimento da técnica de Saito. Saito era un violonchelista xaponés de principios do século XX, era un músico moi observador, entonces dedicábase a analizar todos os directores que viñan do mundo europeo, como se movían e como eso influía na sonoridade da orquesta. Entonces, el, por deducción, tras moito análise visual dos directores que iban a dirixir a súa orquesta, diseñou unha idea técnica que é, digamos, basada na articulación do grupo. E todo é sobre a aceleración, deceleración ou a velocidade constante, é dicir, aceleración, resumindo, non? E iso influye totalmente na maneira de articular. É dicir, aí se vedes nesos gráficos, hai varios conceptos, non? Pero os principais son o tataki e o shakui, que son os máis contrastantes e os máis habituais. O tataki non é sushi, aínda que poida sonar a eso, non? Pero é cando hai diferencia de velocidade. É dicir, no momento, ten moito que ver coa forza de gravedade, é natural. No momento en que o xesto sube, hacia arriba vai decelerando, porque chega un momento que dá a media volta baixa e colle aceleración. Isto é algo natural, verdade? Todos podemos recordar, pois, por exemplo, cando o tema este da mazán, non? De cando se descubriu a forza de gravedade. Pois é un poquinho esa idea. Claro, nos a deceleración e a aceleración, segundo o peso que lle transmitimos ao brazo, ou á man, ou á batuta, ou o que sexa, vai a cambiar, non? Isto vai a influir moitísimo na articulación. Canta máis diferencia haxa de aceleración e deceleración, máis incisiva vai ser a articulación. Sin embargo, o shakui é aquel movimento que, de punto a punto, de pulso a pulso, non hai cambio de velocidade, é velocidade constante. Isto nos vai producir un legato. Por exemplo, un exemplo práctico pode ser este. Isto é un shakui. Se vos fixades a velocidade, non sei, que claro, o vídeo non vai super a tempo, pero é totalmente constante. Incluso cando dá a volta é como un arco dun violín cando xira. Non se frena e mantén a mesma velocidade. E isto implica un legato. Sen embargo, cando cambiamos a aceleración, deceleración, hacia baixo acelera, hacia arriba decelera, sempre sen parar o movimento. Neste momento non se para. Pois vai a producir unha articulación máis contrastante. Canto máis peso lle transmitimos ao brazo, máis diferencia vai haber na articulación e máis incisiva será, non? É un poquinho por lógica. Máis pesa, entón máis impacto ten hacia o pulso. E digamos que eu a articulación a traballo sempre pensando nestes dos conceptos, o tataki e o shakui, aplicados a todas as figuras.
Ben, e despois, máis conceptos cos patróns de movimento, o ángulo. O ángulo no que xeneramos os pulsos, eu penso nunha U ou nunha V, é dicir, busco un ángulo totalmente definido ou busco unha curvatura. E isto tamén vai influir bastante na articulación, ou a veces máis que na articulación, incluso na claridade. Non? Unha pasaxe que necesitamos moitísima precisión, eu, por exemplo, intento xerar un ángulo de V. Facer un debuxo donde se ve perfectamente o punto. Tum, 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 tum. Incluso, isto para un legato, pizzicato, imaginamos que hai un pizzicato e diriximos legato, vai a sonar sen estridencia, pero o punto está moi definido. Sen embargo, cando queremos un pouquiño menos definición, pois eu utilizo un pouquiño máis o ángulo de U, entón isto fai que sexa máis suave, e conseguimos menos impacto co pulso, é dicir, música máis horizontal, por decirlo de alguna maneira, a nivel de articulación. E outro concepto aplicado aos patróns de movimento é horizontalidade ou verticalidade segundo a música. Non? Pois, contidos un poquinho máis rítmicos ou máis onde o pulso a pulso é importante, pois intento que os patróns de movimento están un poquinho máis na liña horizontal, ainda que teñan certos desvíos verticais, ainda que teñan certos desvíos horizontais. Non? Sen embargo, cando a música é moitísimo máis horizontal, como expresión, pois intento que todos os patróns de movimento poidan ser un poquinho máis horizontais. E despois, localización, focalización, son conceptos que tamén podemos aplicar ás distintas maneiras de movimento. Non? Localización é cando localizas cada punto en un lugar, sexa a técnica que sexa, pero os pulsos prodúcense en distintos puntos, sempre están na mesma liña de referencia que falamos ao principio, e, sin embargo, focalización é cando todos os puntos, todos os pulsos se producen no mesmo pulso. Dá igual como sexa o rebote, as voltas que poidas dar e a horizontalidade que teña, pero ten que ser claro que o punto do pulso está sempre no mesmo lugar. Iso é a focalización. Os debuxos base para o traballo da dirección e as figuras dos compases, non? Pois, bueno, eu empecei primeiro co mestre Marcel Van Brie, despois absorbín todo o traballo técnico da escola de Jan Cover e despois traballei con Vilaplana, non? Asistín a moitísimos cursos, vin moitos mestres, pero principalmente formeime con eles dous. Entonces, isto tamén me, digamos, orientou a seguir estes dibuixos, non? Na técnica de Jan Cover, os dibuixos con Drashin. Kondrashin foi un director de principios do 20 e foi dos primeiros directores que viven de ser directores convidados. Era ruso e non sabía falar ningún idioma que non fose ruso. Entonces, tamén, el non quixo aprender tampouco idiomas ou que sexa. Bueno, el chegou á conclusión que era máis fácil buscar unha técnica fácil basada no estímulo-resposta e con eso non ter que falar nos ensaios, aprender os números dos compases e pouco máis no idioma que lle corresponde. Entón, todo se basa na figura vertical e no péndulo. Dúas das figuras base que falábamos ao principio, non? Pois os seus dibuixos están aí. Vedes, por exemplo, no compás de 2x4, que eu utilizo tres opcións diferentes, non? Cando a música é moi, digamos, rítmico ou ten certa verticalidade, pois produzo todos os pulsos na mesma liña. Como diferencias o 1 do 2? Pois o rebote do 1 máis pequeno, para que o 2 teña unha inercia máis grande a caer ao pulso forte. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Isto funciona ben, por exemplo, de base para calquera marcha, para, así, generalizando, non? Despois, o contrario, cando buscas algo máis legato, pois un poquinho traballar nesta liña. O pulso que vai para fora é o forte, o pulso que ven para dentro é o débil. 1, 2, 1, 2. É un pouquiño un híbrido dos dous, é ese golpe vertical, digamos, desvialo un poquinho do rebote. 1, 2, 1, 2, 1, 2. E con isto me suelo mover bastante. O de 3, pois sería 1, 2, 3, o 1 rebota para o mesmo sitio que o 2, desa maneira, fixadevos, 1 rebota para arriba outra vez, 2 desvíase e o 3 ven ao centro para subir. Se necesitamos música un pouquiño máis horizontal, pois cambiaríamos o rebote do 1, 1 que rebota hacia dentro, 2, 3, 1, 2, 3, etc. O do 4 está claro, 1, 2, 3 e 4. Vale, despois, os dibuixos da técnica Celibidache, que este era, digamos,
a curva invertida que vos falaba ao principio nos patróns base, non? É dicir, os puntos prodúcense todos abaixo e os rebotes son simples por arriba, o cual o debuxo de 2, igual que o de contraste, 1, 2, 1, 2, cando necesitamos facer un pouquiño máis horizontal para conseguir fluidez ou para conseguir, sobre todo para conseguir fluidez me serve os dibuxos Celibidache. E, bueno, ahora xa entro no razonamento. Por que non? Porque o punto é abaixo e o rebote é simple. O rebote, se vos fixades, agora é un movimento solo. 1, 2, 1, 2. Unha simple curva. Sen embargo, na técnica contraste, o mesmo dibuxo, o rebote é, primeiro, ir, dar a volta e volver, co cual eso crea un pouquiño máis de densidade sonora que un movimento simple. Por eso, en cousas un pouquiño lixeiras, e cando busco alixeirar o son, que teña pouco peso, utilizo a técnica Celibidache. Me axuda moitísimo a iso. Ou incluso, a veces, para definir mellor o punto, como é o único sitio que tocas terra, todo o resto sucede por arriba, pois tamén pode ser máis factible, non? Bueno, vou un poquinho máis rápido para poder avanzar. E os dibuxos de Malco, que son os relacionados co infinito, bueno, este tuve nos que facer no Paint, o ordenador son un poquinho negado, non? Vedes que son uns dibuxos super feos, como a dun neno pequeno, pero máis ou menos é para que entendades os patróns, que os rebotes todos sempre seguen o dibuxo ese do infinito, esa continuidade de movimento. Intento non utilizar máis debuxos que estos porque, unha, complícanme de ter demasiadas ferramentas, entón, o contrario, estes debuxos darlle un máximo contido de formas diversas, non? Sempre me vai axudar máis. Despois, sobre anacrusas, non? Un dos conceptos máis importantes. Xa que para que a música empece a funcionar, incluso ainda que este funcionando de antes, para que recomece, sempre necesita do noso impulso previo, a anacrusa, non? O concepto para min, como estudiastes a maioría de vós, o xesto base é unha respiración visual, é dicir, ven da música de cámara. En música de cámara, un quinteto de vento, por exemplo, se ten que dar a entrada ao oboe e vai respirar, e vai a tocar. Pois ese xesto de subir, respirar, baixar, cando volva ao mesmo punto, eso é, sin máis, digamos, complicación, unha respiración visual, unha anacrusa, non? É activar un punto. Nós estamos na línea de referencia, aí hai un punto, activámoslo, clic, e cando volvemos, todo soa, non? Eso é, digamos, o concepto. Despois, segundo, o contido rítmico da música que vai a comezar, pois para min hai estes tres tipos de anacrusas, non? Na escola de García Abril fálase da anacrusa directa e anacrusa virtuosística e indirecta, creo que son esos nomes, non? Eu durante moito tempo estuve traballando con eso, despois fixen unha pequenilla diferencia que agora vos vou a comentar. Para min, unha anacrusa tética é cando a música empeza, como di a palabra, tético, non? Xusto no pulso, en un pulso, dá igual en cal, no pulso 2, no 3, no 4, no 1, no que sexa. Entonces, o único que temos que facer é, como facíamos antes o xesto, activar o punto previamente, un pulso antes. Se este é o pulso, pois un antes activamos, clic, pum, e aí sona a música, non? É, digamos, a anacrusa máis básica. Despois, cando a música é acéfala, é dicir, empeza xusto despois do pulso, e isto xa é, digamos, un concepto, non? Hai moitas veces que é difícil discernir que é unha anacrusa, ou sea, cando é anacrúsico ou cando é acéfalo. É un poquinho máis o concepto da análisis, non? Acéfalo é que falta eso, pero xa ten o contido no silencio de comezo, e anacrúsico é cando todo vai desembocar a un pulso, non? Bueno, pois cando é acéfalo, primeiro o que facemos é un rebote previo, todos coñecedes a quinta de Beethoven, famosa anacrusa acéfala. Entonces, o rebote previo é sin activar o punto, en lugar de facer clic, pam, pois sería solamente salir do punto, é dicir, facer o rebote sin activar o punto, clic, e activar o punto onde se produce a música. Entonces, algo tan simple como eso. Faz solamente o rebote, moi básico, verdad? E por último, o terceiro punto, cando a música é anacrúsica. Pois aí, dependendo de como sexa a anacrusa, que contido rítmico teña, ou sobre todo, que forza teña de cara, ou inercia teña de cara ao pulso que vai a caer,
pois podemos utilizar unha anacrusa tética ou acéfala, non? Eso moitísimas veces non o conseguimos saber hasta a práctica, hasta que probamos no ensaio as distintas maneiras, non? Pero outras veces sí que directamente na casa podemos visualizalo e sabemos, pois aquí funciona mellor unha tética, aquí unha acéfala. Obviamente, cando esa anacrusa está moi próxima ao pulso, suele funcionar o tético. Coñecedes, por exemplo, ahora Lincolnshire Posse, o primeiro andamento, papam, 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 pam, papá, é un 6x8 que empeza cunha corchea de anacrusa. Pois posiblemente aí simplemente co tético chega, é dicir, facemos solamente o pulso que vai a caer, e a anacrusa xa entra. Papam, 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 pode chegar. Se queremos crear un poquinho máis de atención, faríamos a acéfala. Papam, papam, papam. Todo depende un pouquiño, xa vos digo, do contido rítmico ou, sobre todo, da inercia musical que queremos xerar. Entonces, para min, o das anacrusas, máis que unha cousa técnica, os tres tipos, ten que ver solamente a nivel teórico co contido de como comeza o que vamos a anacrusizar. E despois, o concepto das anacrusas excepcionais. En tempos moi rápidos, pois posiblemente unha anacrusa, que suele ser un pulso da mesma duración que a música que vamos a interpretar, pode ser que non chega, porque xa por unha cousa fisiolóxica, non só polo intervalo tan rápido esa capacidade dos músicos de captación, que eso tamén influi, pero senón tamén por unha cuestión fisiolóxica, é dicir, ti pensa que o músico ten que coller aire, ten que entrar dentro, volver salir, emitir o son, ou un arco ten que preparar, levantar, volver caer, etc. Por eso, en tempos extremadamente rápidos pode haber unha excepción. Por exemplo, percusión, que xa ten a maza preparada, por eso unha anacrusa de percusión, moitísimas veces, se só hai percusión, non necesitamos a preparación, chega con pan. Este xesto para un percusionista é moito máis simple porque é máis directo, depende do caso. Outras veces sí que precisa isto, pero que estou me dilatando demasiado con este tema, non? En tempos extremadamente rápidos, moitísimas veces hai que facer 2 pulsos alo menos, imaginar un tempo rápido, pam, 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 posiblemente temos que dar unha anacrusa, 3 e pam, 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 3 e pam. Cando damos unha doble anacrusa, pos tempos rápidos, a primeira delas da doble debe ser sempre pasiva. Se activamos o pulso, pode crear demasiada confusión, Entón é totalmente pasivo, pum, pasivo, activo, pum, e así funcionará, Ou hai outra posibilidade en anacrusas excepcionais de tempos extremadamente rápidos que é o doble de tempo. Se o pulso é este, pois a miña anacrusa, se estos son negras, podo facer solamente unha blanca. 1, 2, 3 e pum, pum, pam, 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 pam. Eso tamén nos pode funcionar bastante ben. Tempos extremadamente lentos, pois xusto o contrario. A veces é moi difícil unha negra a 45, se damos unha anacrusa a 45, a precisión de entrada pode ser brutal, Se son cordas que empezan a punta, arco arriba e tal, pois pode ser un efecto maravilloso, pero se son instrumentos de vento que teñen que entrar articulando unha dinámica un poquinho máis xenerosa, pode ser unha auténtica catástrofe. Entonces, pois a maneira é facer xusto a mitad de tempo. Se estamos nunha negra 45, facemos unha anacrusa de corchea 90, clink, clink, e con eso pois podería funcionar, E por último, a ubicación e contexto das anacrusas, é dicir, que forma lle vamos a dar pola súa utilidade, Entonces teño unha fisionomía, Unha anacrusa tutti sempre é nunha posición neutral, na posición de inicio. Pero unha anacrusa onde entra un grupo determinado ou con un tipo de color de sonido determinado ten unha ubicación especial, a que nós sentimos ou a que nós creemos que é máis visual ou que pode xerar máis comunicación. Pero nunca vai estar, pois, eu que sei, a típica entrada da primeira suite de Halls nunha posición neutral, pode dar a sensación xa de que toda a suite vai haber unha desconexión musical. Pois ese tipo de cousas é moi importante, saber cal é a fisionomía de cada anacrusa, contextualizar todo. Xa que, como vos poño no último punto, ten que ter toda a información que poidamos dar, toda. Hai cousas que son imprescindibles, tempo, articulación, densidade, cor, atmosfera, etc. Pero calquera outro ingrediente a maiores que sea necesario para a música ten que ter contido a anacrusa. Vale, vamos a falar agora
da actividade e pasividade, non? Para min é super importante sempre encontrar o equilibrio e isto está todo na sensibilidade que temos ás inercias do grupo. Primeiro de todo, que é un xesto pasivo? Pois o xesto 100% pasivo é aquel que o noso movimento, a nosa técnica, non activa os puntos, pasa por eles, pero sen activalos, pasa con suavidade, non? Entón, isto que fai é que sempre temos unha sensación estable do pulso, pero sin forzar nada, non? Entonces, é dicir, deixar que suceda. Porque moitísimas veces é moitísimo máis interesante o que o propio grupo, ou o propio solista, ou quen está tocando, poida ofrecer que o que nós lle poidamos forzar, non? Entón, por iso é moi importante o control do tema da pasividade. Nos vai dar un control da sonoridade, xa que sempre a tensión, digamos, que inyectemos en un rebote, eso tradúcese na sonoridade. E, sen embargo, a maneira en como activamos o punto, isto influe decisivamente na articulación sonora, non? Entón, ese compendio entre actividade e pasividade nos permite ter todo ese control, non? De desactivar o mellor a veces puntos e conducir máis co rebote. Momentos de silencios, non? Pois temos un 4x4, unha nota a tempo, e no seguinte compás outra nota a tempo. Como dirixir isto? Pois isto é un xesto 100% pasivo. Pam, pam. Pasamos polos puntos, pero sin activalos. Isto é un traballo, un exercicio moi bo, eu fago, sempre que estudio técnica traballo isto, non? Inventome un esquema, pois cada X pulsos fago unha nota e os restos todos son silencios. Incluso isto o podedes traballar, imaginadvos o exemplo de antes, un 4x4. Primeiro facendo unha semicorchea. Pam. Despois unha corchea. Pam. Unha negra. Pam. Negra punto. Pam. É dicir, son exercicios super bons para realmente encontrar onde podedes conseguir actividade e pasividade. Son difíciles, pero cando conseguides traballalos, despois o traballo coa agrupación é moitísimo máis fácil, tedes máis soltura. E despois o que é o acompañamento, non? Moitísimas veces temos que acompañar solistas, temos que, digamos, cando traballamos tamén ópera, e isto é unha técnica, digamos, que temos que desenvolver tamén, non? Ao mellor a dirección operística nos resulta un poquinho máis distante ou non, depende, non? Ou a dirección escénica, pero acompañamento de solistas, todos acompañamos solistas algunha vez, non? E moitísimas veces está en esa pasividade, non? Aí hai certas técnicas, unha é dirixir todo sen rebotes para que o solista funciona, cando, por exemplo, hai anacrusas, entradas, recitativos, todo eso, unha técnica moi básica para isto é sempre o xesto de esperar arriba, sempre nos vai axudar a poder, digamos, xuntar todo moito máis, non? E despois, actividade e pasividade, temos que aplicalo sempre, o que vos dicía ao principio de todo, a xestión de inercias, de ter a sensibilidade de escoitar o grupo e saber que necesita, non? Que está funcionando por sí mesmo e que non. E o que non este funcionando por sí mesmo é o único que temos que dirixir. Todo o demais é película, para min, para a miña idea. E pasamos un dos puntos do final, que é a dualidade de brazos. Moitísimas veces se estudia en técnica de dirección a independencia da izquierda. Dios, parece que estamos falando de isto que estuvo de moda, non? Cataluña, con tal. Non hai independencia de nada. É dicir, os dous brazos son necesarios. Tamén a independencia da cabeza, entonces, que a independencia do rostro respecto ás mans e todo isto. Todo é importante, que este integrado. E eu, por exemplo, para min na práctica o asocio en tres maneiras, non? Os brazos traballan paralelos, os dous fan exactamente o mesmo de maneira simétrica. Parcialidade, cando traballas con un brazo só, que neste caso outro brazo debe quedar nunha posición, digamos, relax, nin no bolsillo, nin nunha posición fora de tal, senón posiblemente aquí a esta altura, xunto a barriga, ou caído de lado, sin tensión. Iso pode axudar moitísimo, non? E a veces traballa solamente coa esquerda porque solamente está funcionando un grupo por este lado, e toda a túa dereita da banda, pois iso, ou da orquesta ou da agrupación está tranquila, non? Por que non dirixir solo a base coa esquerda? Todo vale, e todo fai falta e todo enriquece, non? Entón, isto é importante. No tema da parcialidade, que é onde nos quedamos agora falando, non? Si que cando retiramos unha man ou a volvemos a poñer,
o movimento retirada e de entrada, é moi importante que non disturbe nada do que está pasando, non? Se de repente queremos dar unha entrada ca esquerda e a sacamos rapidamente, pois pode generar unha tensión que pode afectar moitísimo o sonido. Entón, é sempre importante esa tranquilidade ou esa elegancia en como poñemos e retiramos. E independencia digamos, o traballo, obviamente, onde con unha man pois estás traballando unha cousa un poquinho máis técnica, que pode ser o pulso, a articulación, tal, e coa outra, pois, posiblemente indicas outro tipo de cuestións, con movimentos distintos, non? Tamén, a posición da man, isto vai a xerar unha linguaxe sonora. Se temos batuta, obviamente, a posición en como agarras a batuta influye. Pero a man que queda baleira, a posición na que está, ten unha linguaxe propia. Non é o mesmo dirixir isto, que así. É dicir, iso vai influir moitísimo. Por eso, moitísimas veces, collemos manierismos sin nos dar conta ou temos tensión nos dedos. Entón, é importante que todo isto dominamos e que notamos que con isto maquillamos sempre a sonoridade. Cando traballamos a independencia das mans, os exercicios que fago son aplicados a estes tipos de cousas, non? Como todos, exactamente igual que todos, estuven moito tempo intentando facer, pois con esta un compás de 4x4, mentras con esta subo, ora baixo, e despois 2 compases, despois con esta fago un círculo, con esta dirijo un 3x4, ca outra un 4x4, pero obviamente iso non ten ningunha aplicación musical, porque no momento que con unha dirixes 4, con outra 3, pois o músico que sexa vaise perder, non? A que man sigo e vaille despistar unha ou outra, non? Iso pareceme a nivel práctico a mellor menos efectivo. Entón eu penso, para que podemos utilizala? Pois para dar entradas, instrumentos que están parados, non? Ou simplemente indicar unha entrada importante na textura, para cortar sonoridades, sobre todo se na man dereita temos a batuta, pois ca batuta ao mellor non temos tanta gama de colores a maneira de cortar, a forma do corte, que coa man libre. Podemos utilizala para cuestións de fraseoloxía, sobre todo un estilo clásico, non? Tirarom, tirarom, tirarorim, tirarom, dorarim, tirarom, por poñer un exemplo, non? Para indicar pequeñas liñas, tamén para despois cousas de equilibrio sonoro, no momento que estamos dirixindo, pois de repente este grupo sona demasiado, pois equilibramos, soportamos este. Iso é unha función bastante necesaria, non? Que temos que moitísimas veces reconducir o equilibrio sonoro, xa que ao mellor outras cuestións traballanse máis no ensaio, como cortes, fraseoloxía, entradas, pero a veces o equilibrio sonoro fluctúa según no lugar onde estamos ou según a enerxía que cada músico ten, non? Para articulación, tamén, é outra das maneiras de indicar articulacións mentras estamos dirixindo coa esquerda, pode axudar a isto, e despois para cuestións tímbricas, non? É dicir, o que vos dicía antes, a posición dos dedos e da man dá unha tímbrica diferente, non é o mismo unha man aberta que nos produce unha riqueza armónica que unha man así un poquinho máis flácida que nos produce un sonido escuro, unha man máis tensa que nos dá un sonido denso, é dicir, vai influir moitísimo. Por eso, no momento en que a pregamos, non fai falta empregala, pero se empregamos, hai que empregala ben e a conciencia. Senón, sempre é mellor recurrir ao paralelismo, non? Cando temos dúbidas. Compases complexos, que sempre a veces nos dan un pouquiño de lío, non? Eu me teño encontrado con partituras que, madre mía, non encontrar solución, non? De este compás, como podo medir isto? A mellor cuestión rítmicas moi complexas e tal. E chega un momento, preguntas a profesores, preguntas a compañeiros, faz de todo, pero chega un momento que diste, a ver, teño que inventar algo, porque algo ten que haber que me funcione para todo, non? E cousas moi básicas e que estén. E, por exemplo, as miñas conclusións son estas, sempre, como base. O primeiro pulso dun compás, que é o pulso forte, sempre é abaixo, e é o único que é totalmente vertical hacia abaixo. E o último pulso dun compás sempre é o único que rebota hacia arriba, para volver a segunda parte do rebote hacia abaixo. Eso é regla de ouro. Con isto nunca hai ningún tipo de confusión. É dicir, o primeiro e o último teñen que ser así e ningún outro pulso deixo que sexa desta maneira. E despois, saber diferenciar sempre entre un pulso forte e un pulso débil. É dicir, no momento que temos unha amalgama, un compás composto, que sei, o camiño real, é necesario que un pulso forte ten unha dirección hacia fora, hacia abaixo, ou un pulso débil ten unha dirección hacia dentro, ou a última hacia arriba, non? Entón, a partir de aí vou construindo a maneira en como facer os compases. Subdivisión. Para min é totalmente diferente da repetición dun pulso.
técnicamente, eu teño unha diferencia moi grande entre un 4x4 subdividido e un 8x4 repetindo, digamos, cada pulso. E a diferencia é o tamaño do rebote. Unha subdivisión sempre ten un rebote pequeno. Clic, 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 clic. É moi importante. E a outra premisa que eu utilizo sempre é que unha subdivisión pódese facer 2, 3 veces. Mais deso é confuso. Por exemplo, se temos que subdividir un pulso de negra a 4 semicorcheas, tic, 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 eso é confuso, no momento en que hai varios pulsos no compaso, todo eso. Entón, hai que buscar outro diseño, ¿no? Entón, o máximo 3 veces cada pulso. Un típico 12x8 Bach. Cling, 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 cling. Isto xa é o máximo, non? Repetir máis veces un pulso pode ser cortar moitísimo o discurso musical e volvelo moi vertical. Compases de amalgama, pois sempre é a repetición de algún dos pulsos. Pois, por exemplo, nun 5x4 repetimos o primeiro pulso. 1, 2, 3, 4, 5. Agora repetimos o segundo. 1, 2, 3, 4, 5. Entón, nos amalgamas é repetir un pulso. Recapitulo xusto co punto anterior. Cal é a diferencia dun 4x4 subdividido? 1, 2, e 3, e 4. De unha amalgama, un 4x4, un 8x4 onde repetimos cada pulso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entonces, para mí é moi importante na técnica ter claro cando subdivido ou cando fago unha amalgama. É radicalmente diferente no peso da sonoridade e na inercia do pulso. Compases de 6. Pois, segundo tipo de música, de feito, bueno, temos a Sinfonía de Barbieri, que traballaremos despois na terceira sesión de hoxe, que puxena precisamente un dos obxectivos era este, estilo xermánico, estilo italiano. Non? Suelo utilizar máis 6, non, pero estes os traballo como independentes. O estilo xermánico é aquel que repites o primeiro pulso e máis o terceiro, sería isto, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou cunha variante, repetimos en vez de 1 ou 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O estilo italiano que o primeiro repítelo 3 veces e despois facemos un triángulo, que sería isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que, digamos, para a música un pouquiño máis antiga funciona moi ben, pero a mellor para moita música actual o estilo italiano pois non axuda tanto. Non? No caso de Barbieri, creo que hai moitas pasaxes que despois veremos que nos vai a axudar moitísimo en claridade de cara aos músicos. Ben, e despois, compases que teñen máis de 4 pulsos, eu baso todo nunha liña horizontal. O que vos dicía ao principio, o primeiro pulso abaixo, o último arriba. Entonces, todos os pulsos que son, é dicir, compases de pulsos pares, compases de 6, de 8, de 10, de 12, etc., pois empezo sempre hacia a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, é o último arriba, non? E compases que son impares, pois como 3x4, ao revés, empezo hacia a dereita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1. Isto nunca falla se todos os pulsos son iguales, é dicir, moita música de respigui, que non hai forzas internas dentro do compás e son compases moi longos, pois este tipo de técnica pode axudar moitísimo, non? É dicir, cando chegamos ao último, sobre todo os que contan, é claro, non? Entón, isto a mí me axuda bastante. Despois, superposición de compases, pois temos que utilizar distintos planos, non? Pois imaginadvos un 4x4 máis 3x4, que está así escrito na partitura, 4 máis 3. Pois facemos o 4 abaixo, 1, 2, 3, 4, 3 arriba, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Superpoñer planos e ir cambiando a liña de referencia nos pode axudar a acumular máis que un compás. Compases irregulares, aqueles que teñen pulsacións diferentes, pois vai a cambiar o tamaño e a relación. É dicir, para mí un compás de 5x8 é básico traballar na técnica de que o primeiro pulso ten unha relación 1:1, o segundo pulso unha relación 2:1.
1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, para que tenga un contido rítmico. E cambia o tamaño. Aqueles pulsos que teñen maior duración, o rebote é máis amplio. Se non fixamos un pouco na subida, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Isto pode axudar bastante á claridade, non? De que sona limpo e natural. E cando temos compases con diversos denominadores, é dicir, imaginadvos, teño encontradores de 3x4, 2x2, 3x8. Pois eu sempre intento dirixir o pulso que está no denominador. Se pon 3x4, 1, 2, 3. Se ora pon un 2x2 en vez de un 4x4, non dirixo 4. 1, 2, 3. E me parece moi importante que sea claro, salvo que haxa unha excepción e a música nos pida algo diferente. E xa por último, agrupación estrutural de compases. Volvemos á figura recorrente que se fala cando traballamos dirección. Un vals, que moitísimas veces en 3x4 é dirixímolo a 4, non polo fraseo. Vale, pois isto obviamente é un recurso moi efectivo a nivel horizontalidade e a nivel fraseo, e a corto plazo fraseo, claro, en grupos pequenos, pero eu, por exemplo, a agrupación estrutural intento sempre que sean pulsos abaixo, é dicir, a técnica chelibidaque, porque senón, digamos que entramos de maneira non legal facendo un compás de 4 cando está escrito a 1, non? Entonces, desta maneira, é máis discutible de que sexa un compás de 4, é dicir, todos os pulsos son abaixo, entón eu suelo empregar esta técnica de agrupación estrutural de compases sempre a esta maneira, para que sexa máis limpo e máis claro. Ben, e un par de minutos da pausiña, creo que sí que nos dá tempo de rematar con todo este bloque tan denso que, bueno, a verdade é que así explicado e falando eu solo, 75 minutos faise un pouco engorroso, non? Pero na práctica é o traballo que fago eu cada día, diante do espello. Recursos especiais, cambios agóxicos, é dicir, un cambio de tempo. A veces hai que dar unha nova anacrusa do tempo que vai a vir novo ou a veces non. É dicir, veremos, por exemplo, tamén no caso de Barbieri, hai un momento que pasamos a un pulso de 60 a 120, pois posiblemente non é necesario porque hai unha relación moi estreita entre esos dous pulsos, non? Pero xeralmente hai que dar unha anacrusa nova. Se o pulso que ven a continuación é máis rápido, entonces, posiblemente no último temos que esperar e dar a nova anacrusa. É dicir, fragmentamos o último. Cando o pulso é máis lento, isto non pode ser. Entonces, posiblemente temos que esperar antes, é dicir, aproveitar a inercia e a pasividade para despois dar unha anacrusa nova. Cling, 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 cling. Esperar un poquinho, algúns pulsos do compás anterior non dalos e dar unha anacrusa nova, non? É dicir, é a técnica que se vai utilizar. Progresións agóxicas, acelerandos, retardandos, rubatos. Pois está todo o truco no rebote, cambiando o tamaño do rebote e a relación podemos conseguir acelerandos e retardandos. Normalmente, cando vai haber un cambio xusto antes, se facemos un rebote máis amplio, conseguimos crear unha atención para ahora facer un cambio. Queremos un acelerando? Pois, atención, 1, 2, 3, o que sexa, non? Esa idea. E vos falaba antes de cambios de unidade, cambio de tamaño. Se pasamos de dirixir negras a dirixir blancas, pois o tamaño das blancas no xesto ten que ser o doble. Se pasamos de dirixir negras a dirixir corcheas, o tamaño das corcheas é a metade. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Isto vai ser claro. Moitas veces o que facemos é batir coa mesma dimensión e iso crea un caos tremendo a nivel visual para o músico. E o traballo dos calderóns, un capítulo realmente moi amplio, moi diverso. Pois os calderóns eu só me planteo dúas cousas, porque sempre son un lío, non? Entonces, primeiro, o calderón necesita corte. Se necesita corte, teño que facer un corte. E segunda cousa, estudio separado, á parte, a música que ven a continuación que a anacrusa necesita. Pois entonces, unha vez que teño isto claro, chegamos a un calderón, traballo corte, vale, ahora imagino que a música empeza despois do calderón. Entonces traballo esa anacrusa de maneira determinada. E agora intento integrar todo. Entonces, a veces tens que utilizar as dúas mans porque mentres que unha cortas, coa outra das anacrusa. Non, pero para min, con eso xa está todo solucionado. Analizar se necesita corte e cal é a nova anacrusa. Despois, se hai que integralo, é difícil, pois que remedio, a traballar.
Nada, dispares. Cando utilizamos un dispar? Pois cando queremos ao mellor indicar un cambio de tempo, un compás de 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ou cando queremos indicar determinadas articulacións ou síncopas, pam, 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 a veces pode funcionar, non? Utilizo dispares para efectos moi rápidos en un momento determinado, e que sexan moi eficientes para efectos. E relacións contrastantes, é dicir, cambiar a proporción de subida e baixada, pois, bueno, é un recurso que emprego para cando necesito mellor romper certa monotonía no discurso do sonido, ou para causar certa atención, ou para simplemente causar incomodidade para xerar despois máis atención hacia algo moi complexo, non? Stops ou paradas, sempre que paras, como técnica, non hai control do son, é como cando un instrumentista de vento corta o aire ou un de corda corta o arco, pero un stop sempre pode servir para indicar unha información de moita trascendencia que ven a continuación. No momento en que paras, pode xerar unha expectativa moi especial, non? Entón, é un recurso tamén, sen abusar del, moi importante. E despois, os cambios de tamaño do xesto poden axudar moitísimo, que non hai claridade rítmica. Un golpe grande e todos os golpes pequenos. Entón, crea atención nos golpes pequenos, pero crea seguridade nos golpes grandes. Por poñer un exemplo que, bueno, temos que ir un pouquiño rápido, non? E xa remato. Remato con isto último, que é a mímica e a expresión do xesto, non? É dicir, necesitamos sempre ter unha flexibilidade na nosa posición, é dicir, non ter todo preparado da casa artificialmente, senón ser sensibles para xerar a tensión e a relajación que necesitamos a través do corpo. A expresión da cara, diferenciar se solamente é un complemento á técnica, que a veces necesita ser un complemento, ou a veces unha prioridade. Temos que establecer en cada momento que é necesario. Despois, a maneira en como a técnica moldeamos, a forma que lle damos a utilidade esa, digamos que iso sempre ten que estar ao servicio da ilustración do son. E para que este ao servicio da ilustración do son hai que telo na cabeza. Non esperar a ver o que sona e crear un criterio. Hai que telo sempre previamente na cabeza. E incido moito no da sensibilidade ás inercias, non? Moitísimas veces, canto máis economía no movimento e na mímica e todo iso, máis efectividade vamos a ter. E o contacto visual, que pode ser activo ou pasivo. O contacto visual cos músicos é imprescindible, é a maneira de crear comunicación. Se eu agora mesmo quero establecer unha conversa con calquera de vós e non vos miro os ollos, vai ser moi fría, non? Pero, moitísimas veces, o de permanecer sin contacto genera, digamos, unha atención que no momento en que hai ese contacto hai moitísimo máis efecto, co cual a veces é importante, ou momentos de certa dificultade, abstraerse un pouquiño da agrupación para que se xenera serenidade, non? E, por último, o traballo que falamos antes do acompañamento, non? Esa actividade ou pasividade tamén na mímica. Se acompañas a un solista, moitas veces tens que estar un pouquinho máis discreto e máis aséptico, porque é o solista o que está liderado a interpretación musical. Para min, a mímica ten que ter sinceridade e naturalidade. É unha das cousas que non se traballan no espello para despois reproducir, non? E para iso hai dous puntos. Un, a técnica ten que psicomotrizmente estar moi incorporada ao voso corpo, non podedes dudar ou no momento en que dirixides pensar como vos movedes, iso xa ten que ser parte de vos, para que sea natural. E despois temos que adecuar eso ao xesto, que vos decía ao principio, diferencia técnica, xesto, é dicir, que cada movimento que fagas que teña unha intención de expresión para crear o sonido. E nada, isto é un pouquiño a idea así, a grosso modo, que teño da técnica, do traballo da técnica, e nada, se vos parece, facemos agora unha pequeniña pausa, e ás e media, pois, reemprendemos co seguinte bloque. Si que despois, ao final, cando acabe o terceiro bloque, vamos a abrir aí temos aí media hora, que vai ser como mesa redonda, aberto, para todas as dúbidas que teñades, ou propostas, cousas que inquedanzas que queirades compartir, pois pode ser un bon momento. Así que nada, moitas gracias, e vémonos en 10 minutiños coa seguinte sesión. Unha apertiña.